Notase que non é de adega, os de adega saben que os eucaliptos retoñan. Queimalo todo e logo xa te sai un pindirico para arriba inmediatamente. Di que é un mal informado, un informado con malicia. Vou pasar o micrófono agora, senón é que tiña todo perfectamente estudiado, vou a perder se vos fago caso a todo o que decís. Hai outra que é si é